os galegos e as mulleres e os homes. Mima, hasta o título é feo. Adiante. Boas. Hola. Meu Deus, que muller máis impresionante. A ver, vostede é abogado ou non? E que carácter. Son abogado. Dígame, señora... De Castro. Chámome Rosalía de Castro. Moi ben. Coño, Rosalía de Castro. Ese nome soame. Ben, quero contratar os seus servizos. Vostede dirá, de que se trata? Problemas laborais, contables, algún divorcio, quizáis? Non, nada diso. O meu home era un santo. Un pouco aburridiño, o pobre, pero un santo. Eu quero que protexa vostede a miña imaxe pública. Xa, dereitos de imaxe. Non, quero que a cambie. Verá, a xente veme como unha chorona. Eu xa estou farta. Ah, claro. Marketing, unha cousa. Terá vostede que cambiar o seu vestiario. Sí, así non pode andar por la vida. Con perdón, pero... Vaya, e logo que poño? Voulle resumir unha palabra máxica. Tanga. Tanga. Pero, home... A xente vaise molestar. Eu son un icono cultural. O primeiro que ten que facer vostede é visitar unha modista que coñecín nunha verbena. Moda galega, gústame. E onde vive? Onde vive? Ah, pois tiña a dirección por aquí. Esta modista é que ela, era, non sei, saindo de Padrón cara a Ribeira por Dodro. Sí. Pero é que agora non lembro se era pola banda de Laíño ou pola banda del Estrobe. Que dixo? Que non lembro se era pola banda de Laíño ou pola banda del Estrobe. Pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. Ai, que fermosos versos populares. Como non adaptarlos para facer poesía galega? Pero... Ai, non. Xove, viudiña. Pero, mullerciña, ten que deixar de chorar. Non de ser tan choromicas, non dixo que quería cambiar de imaxe. Ai, eu quería. Rosalía, ai, que campana de bastamales. Ai, campana de bastamales. Froschi, sei come un cimpin, Poi non finisci di pomiciare, se la porque non tiene ganas, claro. Ma mira che signora tan elegante, voy a parar. Suba, amiga, suba. ¿Qué tal? De paseo, Parece que refrescou. Vostede faixe unha cara coñecida. Que dice o miño? Eu a vostede xa teño levado, Que? Que sí, xa teño levado. Que? Que xa coñezo. Como? Queda para vostede, para canto máis para vostede. Home, baixo se quere. Mire, a mí usted me trata con respeto, Que yo le soy la heroína de la ciudad de La Coruña, Yo le soy María Pita. Mira que é, home, claro que sí, claro que sí. Mira, pois ainda non me sacaron a multa que me chantaron ali na súa praza, Unha lástima. É que fai vostede por aquí, loco? Pues nada, hombre, nada, que resulta que se me escaralló el coche. Un Seat León. Y iba yo por la vía rápida esta, que es que las hacen como el carajo, a mí que no me digan, Y se me metió a la rueda del coche un socavón que hizo el agua de la lluvia. Y allá se fue. Sabe que pasa? Que esa autovía ten moito tempo, home, xa vai pa 5 meses que a inauguraron, cuidadinho, ¿Y el socavón del agua de la lluvia qué? ¿Y luego qué, Quen contaba que este ano fora chover tanto como choveu, Nunha terra na que nunca chove, que aquí son 360 días de sol, prácticamente, Ay, pero mira el labriego este que retravenqueiro mes. Desde luego. Ay, qué pavés. No, si la gente de la baila cuando es sana es maravillosa, da gusto. Que non é por retranca, amiga, non é por retranca, Criticar por criticar é moi fácil, home, a xente fala por falar, Claro que sí, home. Cuidado! Como está esta carretera? Aí vas, comer, home, por favor. Pero no ves, si ya te lo decía yo, hombre, que hay que protestar, hay que reclamar, por favor. Boas noites, Galicia, que tal Galiza? Aquí estamos nunha nova edición de O Máis Galego.
Hoxe damos a presencia de dúas galegas ilustres. Por unha banda está con nos Rosalía de Castro, a poeta nacional, o espírito de Galicia, a alma de Galiza. Que tal? Boas noites, Rosalía. Boas noites, boas noites. Gratiñas polo que dixo de min, pero ben o merezo. Como estás, Rosalía? Ben, teño días, pero últimamente estaba, estupendamente. Estaba tan ben que fun de marcha a San Xenxo. E todo ia ben, ata que, vindo de volta para cá, vin unhos ríos, e unhas fontes, e uns regatos pequenos. E xa me deu aquelo do de chorar, Pero en fin, non se preocupe, Rosalía, tranquila. Moi ben, Rosalía, doutra banda, nós temos aquí no programa a singular María Pita. Que tal pasou o serán, María Pita? Que tal pasou o serán? Que tal pasou o serán? Que tal pasache la tarde, muller? Pero déjalo hablar a él, que no es parvo. Te pregunto yo a ti algo. Pues a callar la boquiña, que te mete un cañonazo que flipas. Ai, o que me dixo, pero está mal, Pero ti como te atreves a falar máis? Yo te hablo como me sale de la Coruña. Mal, tes unha bruta. Y sigue hablando la nota sexta. A ti nunca te metieron unas piñas, ¿verdad que no? Unhas piñas, xa vas meter ti, loco. Pues sí, te las voy a meter. Señoras, por favor, Tú cállate, mariquita, que también te voy a meter. Por favor. Señoras, un momento, por favor, que alguén pare isto. Non podemos permitir ver como se pegan dúas galegas ilustres. Non, mellor, alguén ten un pouco de lama para botarlles por arriba. Bueno, mire, a min van a atender. Eu levo aí 2 horas esperando, eu perdo a paciencia. É unha urxencia? Home, eu creo que sí. Vostede non se faría iso a semana pasada e ven colapsar as urxencias, porque hai unha gripe de medo. A ver, achéguese. Doille. Como dolor non é, pero é unha molestia, sobre todo cando mito os garxás pola cabeza. Pero que pouco aturan a dor, sempre a queixarse, Home, se cadra doille. Ti es médico? Non. Cala a boca, imbécil. Mire, non rematamos o turno, así que paso polo seu ambulatorio o próximo luns. Pero como vou marchar eu así, home? Pero como non, sempre teñen que falar, sempre teñen que dicir a última palabra, verdade? Pois siga vostede falando, porque eu marcho. Hala, ata o luns. Que vergonza. Non debería de permitir este comportamento. Debería de presentar unha reclamación. Pero é que eu non sei, home, eu non salgo da casa, eu non sei facer esas cousas. Home, moi fácil. Mire, vostede ven aquí o luns pola mañán, trae a cartilla na boca e o volante na man. Xa verá como a súa atenden. Oi, Dios lle Dios, te mil bienes, que ben me explicou, dá justo cando tratan un así, con este cariño, con estas explicacións. A min faiseme tarde. Mire, teño unha curiosidade. Como foi o da cabeza? O da vez foi unha chiquillada, home. Estábamos matando o porco ali na eira. O porco asustouse, non sei a que foi. E escapou a correr. Eu, faltame o porco, faltame o cuchillo, faltame todo. Que pasou? Xa se me acabou o turno. Bueno, ata luns. Inda por riba, puntual. Así é unha maravilla, home, así é unha maravilla. Adiante. Ave, César. Que tal? Como andamos, abogado? Ten un minuto? É que precisamente agora ia tomar o verbú, pero pase, veña. A ver, Sí. ocorreuseme un negocio sinxelo, pero moi lucrativo. Sinxelo e lucrativo. As miñas palabras favoritas. Continúe. A idea é a seguinte. Sí. Estive pensando eu que as mulleres, en lugar de poñer os rulos na casa, poderían ir a un entreplanta e ali amañanlle todo o pelo. E xa está. Que vai estar? Vamos a ver. Ademais de poñerlle rulos, poderían lavarlle a cabeza, cortarlle o pelo, teñirlle de cores, facerlle permanente, en fin, servicio completo. Xa, un momento. Pero está ben, pero é que iso xa está inventado. Iso xa existe. Home, non me fastidie porque se me poñen os pelos de punta. Sí, home, sí. Iso son as perruquerías. Definitivamente xa están inventadas. Bueno, sí, pero non exactamente. Ah. Hai un detalle importante A ver, que non lle contei. que? Neste negocio, todo o mundo estaría en pelotas. Que lle parece? As que cortan o pelo en pelotas, as que lavan a cabeza en pelotas, as clientes en pelotas, as que fan a permanente en pelotas, todos en pelotas. Que me diga? É a idea máis brillante que escollei na miña vida. Ah, que sí. Sí, señor, e digo eu, xa que están en pelotas, poderían aproveitar e facer a depilación, A que? A depilación. Iso que é?
Pois é cando as mulleres arrincan os pelos das pernas, por exemplo. Me cago en Diola. É por que con iso? Ah, que non sabe. Vostede pensa que iso en pelotas... Iso en pelotas vai quedar niquelado. Ala, imos tomar o vermú. Veña. Así que a depilación... Sí, señor. Quitan os pelos das pernas. E como fan? Pois, botan cera ardendo, despois tiran dela. Ai, que cachondo vostede, abogado. Non, xa lle pillo como é. Que fantasías ten. Ala, o vermú. Cera ardendo. A ver, muller, que tes? Cóntame dunha vez que perdes unha alma en pena. Ai, que disgusto tan grande teño, Dios mío. Pero que foi? Bueno, non me dixas, colleronte mangando bragas na plaza. Vas a embaixar brajas. E lo que foi, don Saturio encontroute roubando o cepillo da iglesia. Ai, estou peor que se me cairá a piletilla, miña filla. Estou moi mal, moi mal, moi mal. Pero que foi? Teño unha cita cun home. Cun home? E como conociches ti un home? Conocido cos dedos. Neses chats que hai para chatear, eu chateei e apareceu el. Ai, que moderna. Fa joven, é un home guapísimo, altísimo. Eu para min que está forrado, polas cousas que me di está forrado, inteligentísimo. E ti que lle dixaches para ligar con el? Eu dixen a verdad, que se pillantes son mentiroso que é un cojo. Dixenlle que son mide 1,80 m, e que son delgadillas de unha cintura de nespra, e que me parece moitísimo a Cindy Crawford. Hasta aí dixen que teño unha carreira arquitectónica. La verdad, toda la verdad e nada máis que la verdad. Bueno, muller, se que la exagerei un pouco, Sí. pero un casi nada. Un pouco, sí. E polo menos arreglaríaste ben por dentro, pa a cita. El ojo non me ves, as perniñas todas parecen o cu dun bebé, afeitaditas. Sí, Herminia. As perniñas sí, pero tes uns cañotos no bigote que manda carallo. ¡Claro que me deixo, carallo este! Pásate por aquí ás 5:30 que te depilo. No te vengo. Pois oíches, porcona, que medir no ojo do meu conjunto encofrado que comprei na feira en Padrón. Del seche, no. Ai, miña filla, non terás outra cousa. Cinta aislante. É o que uso eu. É maravilloso. Igual doi un pouco, pero por camparrabear. Oiches, veña, pon o beizo aí para arriba. A ver, prepárate. Aí está, pejao. 1, 2, 3. Arre, a miña filla deixache mardendo como armeijas. Cala, cala, ponte que te vou repasar. Va repasar a Cristo, a mí no. Pois daquela, pasa pa miña habitación que te vamos vestir elegante. Veña. Dá unha man. Arre, estás aivada, pasa diante miña. Ándate. Perfecta. Ai, miña filla, estou nerviosísimo, por Dios. Ela. Ai, mi madre, e non teríamos que deixar algo para a imaginación. Ai, que confundida estás. Arre, eu mirei no teu espello ali do armario e parezo a madame do puticlub. Mellor, así vas máis directo ao chollo, para que andar perdendo tempo. Ai, que Ademais, estás un toque de distinción e de clase, a cita. Eso. E se home ten que ser guapísimo, tou tola por velo, por Dios. Extraña. Quedei nun sitio elegantísimo. Onde quedache? Non cho dixo. Que has capaz de dicir? No! Bueno, Bueno, muller. unha churrasquería. Hanovers. Na Hanover. Eza. Que sitio fino. Encantado, señorita. Arrea, parece que se le puso un nudo a la garganta. Porque vouche ser sincera. Parecíame algo diferente. Bueno, son o que se chama un metrosexual. Eso serálo. Pero que a foto non ter nin comparación. O que me enseñáis aquí non é destí, Bueno, tampouco piensa esta na foto, Ai, que mentira me dixo! Este son eu. O que pasa que esa foto foi quitada no Bran, na praia da Lanzada ou das Sinas. Estaba un pouquinho así, non sei, algo torrada por o sol. E aparte deso, eu son dun metabolismo que rapidamente vai todo pa aquí pa zona do unto, rellenita. Que va, estás moi ben, estás perfecta. Vouche dicir unha cousa, Gústame moito máis apalpar aquí que nunha boneca hinchable. Cala, tontarrón, ai que cousas ten, va. Anda ben, dame un bico. Oiches, vouche dicir unha cousa. Gustaríame collerche os pés descalzos e meternos os dous na boca. Jesús, o que me dixo! Arrea, que asco! Hasta parece que me justo que me dijes. Claro, Parma, ven, dame un bico. Non che dou nada, que me engañaches de mala maneira como unha tontiña. Bueno, pois nada, entón dame un bico de despedida. Non che dou nada, xa cho dixe 2 veces. Pois vamos dar un bico como se fóramos da familia. Ai, que familia, que nada que isto. Como na miña familia dan os besos con lingua e con moitas babas, non quero eso. Gústame moito a tua familia, sabes? Pero a mí me gustas ti, porque me engañaches, son ai, que desilusión. Ándate, os rexezos sexuales.
Ai, mai, menuda mulleraza, unha auténtica señorita. Non sei se vou poder superalo. Vou coller unha depresión. Señora, non quere máis sopa? Ai, gracias. ¿Qué pasa aquí? Nada, cariño, nada, que vai pasar, nada. Estou aquí co meu irmán. O teu irmán? Sí, de toda a vida, sí. Sabes que pasa? Que estamos moi unidos desde pequerrechos, pequenos. Eu non sabía que tiveses un irmán. Pois sí, xa ves. Árbore que medra. Pois encantado, Mira, ti, que eu non sabía nada desta rama da familia. Quedarás cear, non? Home, pois sí. Ui, que parvo. Esquecín o viño no coche. Baixo por ele e veño de contado. Vale. A ver, temos que disimular. Porque creo que somos irmáns. Esto non pode volver a pasar. Hai que controlarse, Veña, dale para diante. Sí. Efectivamente. Carai. Mira ti que cousas, Eu tanto tempo querendo facerche iso, agora chega o teu irmán e ala. O que é a familia, Xa está. O meu diploma falso de pedicuro quedoume perfecto. Isto vai funcionar as mil maravillas, porque se funcionou o de ciruxán e o de piloto de avións e reaccións, este non pode fallar. Que ben, así van vir aquí as señoras a que lles amaño os pés e vou poder tocar eses peños perfectos que teñen as mulleres. Xa estou desexando que entre por esa porta a miña primeira clienta. E ola, xa está aquí. Pase. Hola, señora. Hola, que hai, bos días. O seu servizo. Pido que queira. Pois mire, eu chamei para pedir vez para min. Sí, pero sente. Sabe, é vostede a miña primeira clienta e vou na tratar moi ben. Quite os zapatos que estou desexando tocarlle os pés. Quero dicir, amañarllos. Bueno, sí, pero mire, eu chamei para pedir vez para min. O que pasa que... Espere, contemo descalza. Sí, bueno, mire, eu chamei para pedir vez para min. O que pasa que cheguei a casa e vin o meu home cos pés reventados e dixeñeu: ala, para o pedicuro. E aquí estamos. Pero como que o seu home? Sí, o meu home. Veña, pasa. Apura, que está o señor esperando, non ten todo o día. Hola, bons días, que tal? Ai, dame vostede mágoa. Mira que andarlle nos pés o meu home hai que ser ben valente, Bueno, pois eu marcho, Ala, ata logo. Ala, de aí. De que se trata? Vostede quere que lle anden as durezas? Non, a min con que me quite os calcetíns xa me chega. É que levo tanto tempo con eles postos que non os dou sacado. Que ben che senta, machiño. Ti crees? Eu non me acabo de ver, macho. Eu por min ia en funda. O que pasa é que se diste que non se estila... Como vas levar a funda, animal? Non dis que esta rapaz é elegante? Sacate as 15 traxe, caralho. E non vexe o que levo por baixo, cousa delicada, mira. Non, deixa, supoño eu que debe ser bonito. Un pouco arriscado, pero pode funcionar, xa verás. Roupa interior de categoría internacional, amigo. Pois se ter sorte ainda vas poder lucila. Home, claro, moi mal se me ten que dar, Ti
teño un plan que non pode fallar, mira. Ti atende, non hai isto na tua vida. Primeiro, encho de viño ata que rebente. E despois, cando estea chea como unha cadela, baixo os pantalóns e a vivir, amigo, que che parece? Perfecto, machín. Que me dera estar ali para velo. Pois ben, tome, onde comen dous, comen tres. Non podo, caralho, que xe botan o dos tiranos mortos. Me cago na cona, eu xa sabía que esquecía algo, vou non perder, É o que ten o sexo gratis, que é moi sacrificado. Veña, marcha, que xa hora. Oxe, os tiranos mortos en salsa rosa. Sabes que se dixo Stalin? Que todo o mundo sabe que ti non eres trigo limpio. Quen foi falar, home? Quen foi falar? Precisamente ti, un tipo que non ten credibilidade ninguna. A ver, que... Non sabes que che digo, Gil? Che digo agora para que o saiba todo o mundo. E o digo aquí en público. Ti és un trapalleiro. Un trapalleiro? Un trapalleiro. Mira, miña nai había aprenderme dúas cousas, a non ser trapalleiro nin ser mentireiro e a ser moi limpio, Aí che queda eso. Bueno, onde vas, rapaz, tío, séntate aí tranquilo. Mira, sodes os dous un par de mamalóns, un par de mamalóns. A xente xa está farta de vos, home. A xente xa non lle interesan as vosas caralladas, verdade, Polpa? Pois non sei, eu a verdade é que non sei, mira, non sei. Non sei. Tío, quizás é unha falta de levalas, home. Sempre que as túas frases feitas... Mira, a culpa xa é miña. Eu xa non sei que pinto aquí neste programa de cotilleo. Eu teño moito máis estilo e cultura que vos. Bueno, mire... E ti séntate aí, teletánico, Escoita unha cousa. Aquí tampouco veñas presumir diante de nós de que tes cultura, de que tes graduado. Eu non teño graduado, pero son o millor xenocidia da historia, Mira, cala a boca, que como che remango un ostión, mando os dentes a Coristán, Cállate, sin vergüenza, maleducado. Que non xentei, hostia, que está tan mareado. Dales vergonza os dous. Dales vergonza os dous, que non se vos pode levar a algo. Escutades, por favor, non soporto a violencia verbal. Non soporto a violencia verbal. Pero que dixo, home, se mataches a millóns de inocentes. Esa violencia sí, pero non soporto a violencia verbal. A verbal non soporto, por favor. Non discutades. Normal, eso non. Desde logo, mirande como está o rapaz pola vosa culpa. Non a soporto. Ti és un cabrón, Mussolini. Ti, Hitler, non tes corazón. Pero que me dixo que eu non teño corazón? Eu non teño corazón. Eu marcho tamén, home, que aquí non pinto nada. Vou empezar a partir bocas que... Dale. Vamos a ir al Pinochet e mandarlle uns chipiróns. Bueno, ben... Cala a boca, joder, cala a boca xa. Hostia, que rayas a Cristo. Que? Pois vou. Imos os chipiróns. Non sei, a verdade é que non sei. Tens razón, eu tamén son máis de raxo. Veña, imos. Pero... Filipollas! Hoxe non estivo tan ben como outras veces. Que imos facer? Nos temos días malos. Xa estás de volta? Cala, saiu todo como o carallo. E logo, non te daches viño da bondo? Que va, home, beber o que quixo. E logo que fallou? Non lle gustou a roupa interior. É iso que estiven toda a mañá escolléndoa. Non quero nin pensar o que levas posto. Elegantísimo, Macías, elegantísimo. Mira, sei que me vou arrepentir dito toda a vida, pero... Veña, déxame ver que levas. Estás seguro? Xame, sí, déxame ver, sí. Mira, estilo Beckham. Pero iso é roupa de muller, niño. Pois claro, home, para parecer máis xocado, máis sensible, máis limpo. Ti deixasme pago. Por que non che parece ben? Como non vai parecer ben, ó? Pero que clase tes, machiño? É que, de verdade, eu non entendo o que queren de nós, Porque se non lle gustou a tua roupa interior, que veña Dios e me explique que caralho queren as mulleres, que non hai xeito de contentalas, joder. Eso digo eu. Por favor, cállate tú, mariquita, que te voy a meter a ti también. A verdade é que tes unha falta de levalas. Me cago nun tipo de... De que ríes, mona? Perdón. Sí, fala. Perdón. É a idea máis brillante que... Venga. Ves? É a idea máis brillante que escoite. Métete, adelante. Mira. Parece normal, este grano. ¡Mierda!
soy yo, soy yo. Ese non. Venga. Boas noites, amigas e amigos, galegas e galegos. Teño unha mala nova. Aínda que pareza mentira, houbo algunha outra ocorrencia máis noxenta que estas que acabades de ver. É o lado escuro desta nosa querida Galiza. O sketch, receitado por mal gusto, é o máis noxento de todos. Vexa. Ai, porcona, por Dios. Os homes son o peoriño, todo moi disgustada, que mal. Sí, muller, sí. Que pasa? Nada, que a pasar, nadiña. Arrea, sempre te das queixando de que non tes intimidade. Filla, é que isto un pouco incómodo sí que é, Víbora? Mas, muller, hai confianza. Por seguido paso como se non estuvera aquí, ou que carallo. A confianza dá asco. ¡Hala, carajo! ¡Inda por arriba non tes aquí papel higiénico! ¡Con que me limpio co dedo! ¡Ay, vai María traendo unhas servilletas! Un papel... Non me traias nada. Que vou adentro e xa me lavo aí con vos. Déixame simple. Raya, muller. Aí! Ai, Dios mío, Virxe da Barca, sácame de aquí. Acúdeme. Que se lle vai facer? O noso país non debería admitir este tipo de humor desfasado e pouco acorde co espírito da nazón. Confianza, amigos e amigas. Confianza e firmeza para que episodios como este non se volvan repetir. Boas noites a todos e a todas. Ata a semana que ven.